Fun unha nena educada en castelán, en un entorno castelanizado completamente, porque a familia de meu pai falaba en castelán, ata que un día un profesor, Ramón Rocamonde, que agora xa non existe, o mellor profesor de galego que eu tive na miña vida, e tive moitos, chegamos a clase e nos puso unha grabación de un home falando nunha lingua que non sei, el preguntounos a ver si sabíamos que lingua era aquela que estaba falando aquel home. E claro, todos dixemos, non nos sonaba inglés, non nos sonaba italiano, nin a francés, todas as linguas romances e románicas máis coñecidas. E de súpeto o noso profe nos dixo, este home está falando dálmata. Claro, ninguén, eu non escoitara nin creo que ningún dos meus compañeiros o dálmata na súa vida. E díxonos, este é o último falante de dálmata, non esta lingua, el morreu e pasou a galego. Eu dixen, non quero, por min que non quede. E de súpeto, pois empecé a galeguizarme, costou moito, porque aínda que eu tiña no meu subconsciente, e eu estudei galego, o meu avó falaba con nos en galego, pero, sen embargo, nos falábamos en castelán con el. Eu tiven a sorte de que polo menos o meu avó falaba comigo en galego e me permitiu integrarme no mundo galego falante con certa facilidade. O último estudo que sacou a AGE, o Instituto Galego de Estatística, deuse a coñecer no 23, maioritariamente. É un estudo que leva facendo dende o ano 2003 e que dá uns datos que por primeira vez, a ver, os que temos certa sensibilidade coa lingua, ¿no? Porque somos galegos e, polo tanto, a nos importa o que nos define, ¿no? E o que nos identifica, que é a nosa cultura, pero sobre todo a nosa lingua, porque se nos distinguimos dos asturianos ou dos cataláns é porque temos unha lingua propia, aparte do territorio, porque hai moitos que teñen territorio pero non teñen lingua, pero nós si a temos. E nós xa viñamos, porque dende o 2003 o descenso de falantes en galego, sobre todo no tramo de 5 a 14 anos ou a 16, era bestial. Pero por primeira vez se constatou, e foi unha enquisa que se fixo en case 90.000 vivendas, é dicir, casi 90.000 fogares, 87.000 e pico. O que nos veu a constatar é que, sobre todo nese tramo de idade entre os 5 e os 16 anos, o descenso de coñecemento e de falantes en galego era bestial, pero bestial. 3 veces menos que os 5 anos anteriores. E, polo tanto, nada,